Boas tardes a todas e a todos. Hoxe estamos aquí convocados para escoitar a Francisco San Pedro, doutor en filosofía, duas veces premio da crítica de ensaio, con Ideoloxía Distorsión en 1998 e a Violencia Excedente en 2006. Dende os seus comezos sartreanos, continuou coa vertiente antipostmoderna, de que logo foron grandes puntos de referencia na filosofía. Desde xeito, converteuse nun dos primeiros introductores de Badiou, Rancière, Sisek, a través de traballos propios e a través da revista galega de pensamento crítico a trave de ouro, unha das plataformas máis importantes para o pensamento galego. Francisco San Pedro é, dende logo, un dos primeiros pensadores galegos en galego. E ainda máis, seno Estado español non ten o recoñecimento que merece, é xustamente por ese compromiso de facer filosofía en galego. Eu penso que é importante subliñar isto, pois o feito de que o pensamento universal se filtre entre nós a través dun filósofo galego en galego ten que facernos estar moi orgullosos. Francisco San Pedro é tamén colaborador da Semana Galega de Filosofía prácticamente dende os seus comezos, sempre na sombra, sempre de forma efectiva e sempre cun sorriso. De aí tamén naceron colaboracións entre a aula e a través de ouro. De cara ao tema que nos ocupa esta tarde, o suxeito político e a cuestión nacional, gostaríame salientar unha característica da personalidade de Paco que a min en concreto sempre me chamou moito atención. É a súa capacidade de loita. Sempre hai que loitar, desexar e loitar, ainda que non entendamos nada. Ainda que pareza que é unha loita perdida, ainda que queden moi poucas formas, maniféstate, polo menos. No seu último libro, por exemplo, figuras da finitude, unha das partes máis fermosas a mi entender é a que dedica o poemario de Chuspato, carne de Leviatán. Ali é onde encontramos a seguinte descripción. «Una vez aniquilada calquera ilusión de atrapar o mundo, de significar as cousas, en verse non tímidamente, pero ainda con prudencia, un cogito desexante, desde onde te apareces, e és, e amas, e perseveras. Paul Celan, en su poema «Esprir taudu fala tamén ti», sérvenos dun modo imperativo para esa espera da palabra recobrada. Fala tamén ti, fala a última, dicta a tua sentenza, dai a tua sombra tamén sentido. Benvido, Paco. O que nos temos aquí a oportunidade da palabra, estamos encantados de xa poder brindar o suxeito político é a cuestión nacional. Espera, Boa tarde, moitas gracias por a presencia. Para mí é un orgullo eh, intervir neste foro. Eh, gracias por a vosa presencia, gracias por esta nova xeración que conduce magníficamente a Ola Castelao. Eh, quero facer eh, un recordo eh, aos veteranos, porque eu colaborei, en efecto, desde o principio, inicio mesmo desta semana, cita eh, Cito algúns homens propios, pero non esquecer de, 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 de ningún, Xulo Leal, Mano Allán, Carballido, Domingos García, Regueira, e, eh, sobre todo, eh, alguén con que me unía, me unía unha amizade profunda, que foi Fernando Pérez López. Se houbese que justificar, de algún modo xenérico, que non é o caso, a intervención da filosofía na política, eh, eh, simplemente eh, se alentar que a filosofía é tamén un campo político onde se toman decisións de pensamento. A filosofía é un labor de construcción de pensamento onde se proclama que hai verdades contra a sofística. É un acto de pensamento xa que logo que implica conscientemente ou non unha toma de decisión política. En este caso, o punto de partida, o axioma baixocal, esa construcción se apoya en os principios de igualdade e liberdade. No caso de Galicia, cuestión que nos ocupa esta tarde, partirei dun convencemento que está ligado históricamente a un acontecer. Refirome a creación en 1964 seguindo Roncel da la esquerda das Irmades da Fala e coa ruptura do Consello de Amor Cidade da Unión do Povo Galego. Como acontecemento, como venemán, no preciso e conciso sentido que a filosofía desde Hegel a Talén Badiou, pasando por Deleuze, si se precisa, conferiron a ese significante de acontecemento. Pero unha prevención. Falo da UPG e de toda a constelación que se formou a seu redor, e cando digo UPG estou a dirixir o significante a ruptura que provocou non as súas derivas posteriores, é dicir, e, por citar nomes propios, refirme ao de Méndez Ferrín, Bautista Álvarez e Antón Arjona de Santiago. E se hai, se se me fai, caquera reproche por remitirme a fai 50 anos, simplemente recordar que a historia, toda a historia, e máis a de Galicia, non se pode circunscrever a un par de décadas. Esa organización propuña naquel momento como contradición principal dous antagonismos disimétricos como a faz e o embés dunha mesma folla. O do povo colonizado contra o imperialismo e o do protareado fronte á burguesía. Por suposto, os anos pasan, pero non para o sustantivo. Ose por proletario, e máis adiante expresareime sobre ese termo, concebimos a colectividade, non, con permiso de, de María, non o plezos, a multitude, nin o coinos, a comunidade. Esa colectividade que crea unha susceptibilización tal, independentemente da clase de orixe e do lugar asignado no seu do capitalismo, que irrompe decisivamente contra a orde establecida por ese modo de producción. Obviamente, hai sectores sociais que, debido ao lugar que ocupan, son máis susceptíveis de conformar esa susceptibilidade política, por suposto. Máis para o que nos interesa, para o que estamos convocados aquí, en Galiza, o punto de partida é nívio. Sen afirmar a idea de nación, resulta moi difícil acabar coa presión de clase. Afastar o contido do internacionalismo da súa forma nacional e a praxe daqueles que non entenden nada sobre a solidaridade entre as nacións. Esta moza vencerada por enteiro a resolta disposición por a soberanía nacional. No caso galego, asistimos xose a unha auténtica demolición. Non vou repetir o que as estadísticas nos, nos, nos confirman. Só so dos datos que arrepían. No último ano, 26.000 persoas, entre a franxa de 20 e 34 anos, tiveron que abandonar Galicia para procurar traballo se que o conseguían. E a poboación ocupada o seno rural chegou ao seu grau mínimo, 45.000 persoas, susto a metade de fai tan só unha década. Con isto querese dizer que Galicia corre un risco grande de desertización. Isto é Se hai unha nación onde a súa presión este ben sellada co conflito de clase, ningún exemplo máis claro que esta nosa. Benedict Anderson, nun libro que recomendo, Comunidades Imaginadas, afirmou que en vez de pousármonos nun lugar común, a teoría do nacionalismo representa o fracaso histórico do marxismo, di que compre ser máis humildes en todo caso, indicar que o nacionalismo, en algún caso, constituíu unha anomalía inconfortável para a teoría marxista. Pero a historia, a historia real, confirmou o sustamento contrário. Todas as revolucións após a Segunda Guerra Mundial foron nacionalistas, inclusive aquelas que se reclamaron do marxismo. Os momentos marxistas tenderon a no tornarse nacionalistas, non só na súa forma, senón tamén no seu contido. As loitas anticoloniais anticipan a posibilidade dun novo xeito de se comunicar co mundo e ofrecen un exemplo nidio. Contra a visión dun nacionalismo parroquial, reforzase a imaxe dun internacionalismo socialista. Os valores do internacionalismo de clase, lonxen de ser representados por un proletariado global, empezan a desenvolverse no espazo nacional transformado no lugar do universal. Existe esa parella, ao que lo o principio, de antagonismos disimétricos en apariencia. O conflito entre clases e a cuestión nacional. Porén, o que sucede, para o caso galego singularmente, é que o proletariado, en tanto potencia lóxica Non como concepto empírico, volveri sobre isto, a outro do sujeito político, convértese caez máis na cerna da nación. E os intereses da nación e do proletariado son caez máis comprensentes. Cando Marx mesmo enuncia que os comunistas son os verdadeiros patriotas, está a referir á ausencia de patria do capital. E arestora do imperialismo glorizador, vemos como se fan máis precisas as teses do Manifesto Comunista que na época no que se redactou. Por lo tanto, non existe paradoso ningún coa febre frase de Marx aplaudida polos autorreclamados PCs centralistas que non xa non é o caso agora de deconstruir ese significante de tu utilizado a frase de Marx, os proletarios non teñen patria. É de sentido común que non a teñan porque se les nega. É porque a burguesía naquel tempo, e ainda hoxe, según dos casos, pretendía e pretende monopolizar o sentimento nacional. Mas, permítome ensinarar varias prevencións. Que os proletarios non teñan patria, algo absolutamente diferente desa ausencia de patria ou capital a que me refería, non contradí para nada o dereito de autodeterminación, senón todo o contrario. O moi suizo Marx, con esa famosa consigna, pretende salientar, primeiro, que o proletariado carece de propiedade ninguna. Segundo, un sentimento de perda de identidade. Terceiro, que o Estado-nación non defende a clase obreira da predación da súa propia burguesía, no caso de Cauberto. Cuarto, advertimos sabiamente, advertirnos sabiamente contra a manipulación dos sentimentos nacionais por parte da clase dominante. E a, de, a directiva de Marx, segundo a cal, o proletario de cada país debe asustar contas coa súa propia burguesía, ben complementarse coa teórico héroe irlandés James Connolly. O quiz, dice a Connolly, dun cómico erro reside no feito de que, por temor a facer o xogo, ao nacionalismo burgués das nacións oprimidas se beneficie non só o nacionalismo burgués, senón tamén o nacionalismo ultraracionario da nación opresora. Sendo así, a convocatoria liberadora adopta unha forma nacional sempre cando o combate contra a opresión nacional non sosteña o nacionalismo burgués. Existe un artigo exemplar, a mover, no que atinxe ao desvelamento do aspecto fundamental da contradicción, neste sentido. Titúlase O mito das liberacións nacionais. Repito, o mito das liberacións nacionais. E non, non crean que está escrito por os mal chamados sacovinos, e menos por imperialistas que disfrazan o seu xogo contra as colonias, nin por neocolonialistas afectos ao cosmopolitismo o como paletismo, como dí algúns con razón. Non, está escrito por UPEGAD, está escrito por Terra Tempo en 1965, e máis mereto ten, por canto que en Galicia, laquela non había, non había por suposto, burguesía nacional, nin, iso é para discutir, a Iose, nin se desespera, se desespera. Cito, o mito das liberacións nacionais, repito, Terra Tempo, creo que número 2, 1965. Cito. De que lle valen a independencia, a India, a Egipto ou ao Congo? A élite estranxeira cede, no mellor dos casos, o seu posto a élite nacional. Non se pode entón falar de liberación. Antes explotabas en inglés, agora en árabe. Liberación nacional significa, na meriante parte dos casos, ascensión ao poder da élite nacional. Para evitar unha liberación nacional deste tipo, Físose o punto 2 do programa da Unión do Povo Galego. O Pobo Galego exercerá o poder na Galiza. Isto foi o que comprendeu James Connolly, parellamente a Lenin, ou a Marx con anterioridade. É de da clase oprimida dar ao seu conflito o carácter nacional. Ou o deber dun internacionalista, caso que enfatizaba Marx con respecto a Polonia e a Irlanda, é ser, ante todo, nacionalista. A independencia política non posúe significación se non vai acompañada da independencia económica. Compra abolir a dominación do capitalismo ao mesmo tempo, decía Connolly, Connolly, que a liberación que a dominación de Inglaterra. A medida do avance da militancia de Connolly no marxismo producirase na problemática nacional irlandesa un deslocamento na acentuación a liberación nacional concibida como a apropiación dos obreiros e campeseños irlandeses do produto ao seu traballo ocupará un lugar central nos seus escritos. David Fernández, de, de membro das, da, da, das CUP catalanas, no prólogo que realizou para a obra escrita de Connolly, expresou a perfección, cito. Nestas latitudes, con conflitos históricos irresolutos, desencaixados persistentes, refer referís a Cataluña, claro, con tenos que resoar moito. Precursor el dun novo tempo dos comuns, a súa lucidez, verbo dos procesos de liberación nacional, desde a inclaudicável perspectiva da emancipación social, desbarata a superflua independencia nominal. Liberar un país, sí, liberalo de que, exactamente. ¿Para construir qué? ¿Para caminar cara a dónde? Iso é que Connolly nos pregunta. Dito, escrito e practicado desde a acumulada certeza de que un país novo sen justiza social non é nada máis que outra bella gallola. A mesma, o xainete dos cans e dos collares. Ningún proceso de liberación nacional está exento de tensións internas, de proxectos de clase antagónicos, de modelos socioeconómicos contrarios, de intereses confrontados e de alineamentos en política internacional. Non é o mesmo fiar a independencia O eixo, o eixo Washington, Berlín, Tel Aviv, que depositara nunha nova e urxente solidaridade internacional antiimperialista. Mais claro, non sei, ocorre Bertolt Brecht. Di, somos nacionalistas, só so depende de quen tiñamos diante. Non o mesmo, mos en día, Kosovo que Vietnam, Croacia que Kurdistán, o Tíbet que Palestina. Sen embargo, en Galicia non existe ese problema, para ben ou para mal. A defensa da nación galega amósase íntimamente vencellada a liberación do povo traballador. E recíprocamente, o compromiso deste a prol da súa dignidade só resultará efectivo termando o facho iniciado polas Irmanades da Fala, da que este ano se comemora o centenario, e continuando na ruptura co fascismo e a dependencia de organizacións españolas, por moito que respetemos algunhas, por exposto, algunhas máis que outras, ¿sí? inaugurada en 1964 que podemos entender por su xeito político, o mellor dito, por su política. Ante todo, compre reconhecer que a política non é de xestión, a política que se pretende transformadora é a arte do imposible. E isto débese a natureza apresurada e impredecible das súas intervencións. Ningúna das cales se ve garantizada polo curso Obxetivo da historia. A política auténtica cambia os parámetros mesmos do que se considera como posible nas estruturas existentes. O que se nos di des dos distintos aparatos ideológicos de Estado é que o ser humano debe adaptarse ao posible, adaptar os seus decesos á realidade, e a realidade tal cal non é máis que a propiedade privada e a concentración de capital como destino ao que deben pregarse todos os nosos anserios, ou ben como límite infranqueável dos mesmos. Afirma Jean-Claude Milner, a mentira consiste en pretender que as cousas falen. A verdade é que as cousas, o estado da situación, non din nada. Amósanse en silencio, se existe a palabra, é por alguén fala no seu lugar. De xeito que o goberno das cousas é o goberno dos portavoces delas. E estes non son máis que portavoces de si sí mesmos. E dicer, son portavoces dun silencio que les colman. Falan en nome dunha, dunha obxectividade que non existe. E tratan a doxa, a opinión común, como se fose algo natural son efectivamente sofistas, sofistas contemporáneos, en canto identifican a objetividade co poder do que posúe a redes do discurso. Ante isto, faise necesaria a recuperación creativa dunha subjetividade opositora. O individuo non deben en suxeito, incorpórase a un suxeito, a un acontecemento rompedor constitúe unha excepción inmanente, unha ruptura no interior das condicións concretas da súa existencia. Xa Gansier teoriza isto dun xeito clarísimo. Di, non nos faltan ideais, faltanos suscetivacións colectivas. Un ideal é o que incita a xente a ocuparse dos outros, sería como o eh, respeto por cristianismo, como se chame, non? É dicir, a tan hidrosca caridade ou solidaridade, non? Non, unha subjetivación colectiva é o que fai que toda esa xente unida constituan un povo. Isto é, penso eu, a xente, como algúns denominan a potencialidade eh, de interrupción no discurso dominante, non é nada, Eh, se constituir sendemos. É na confrontación, no conflito, onde os humanos toman conciencia da súa situación. Por iso, reitero, non se trata de multitudes, hm, o plezos, grego, que non acaban no lugar aberto para a súa situación, nin de comunidade, coinos, que non sobrepaso o estado dunha unidade natural permeável a súa posterior hidrosituación. Trátase de pobo. O termo pobo é o que pode designar o suxeito dun proceso político, en tanto que destrue a inercia da xente. E recibe todo o seu valor nas loitas de liberación nacional e nas aspiracións da igualdade social. Ademais, pobo tamén alude a tradición dos oprimidos, a memoria dos vencidos, tala como a consideraba Walter Benjamin e onde se recoñece a ruptura coa dominación, a reunión e a organización. Dous eh, figuras intelectuais presentes en Galicia, como Méndez Ferreira e Pilar García Negro, diferentes, non moi diferentes, teñen so, intervido a respecto da vacuidade do termo xente, dicindo o mesmo, opóndole a xente con precisión a palabra pogo que hoxe en día podemos identificar co que Marx chamou proletariado e sobre o cal termo proletariado quero facer unhas consideracións. Cando Marx afirma que o proletariado é universal, faino por unha razón moi precisa, que é ontolóxica e la mesma. É universal porque non posúe ningún atributo en particular, tendo en conta o que Marx dictaba nos Grundisí o proletariado é unha susceptibilidade sen sustancia. Niso radica a súa singular universalidade. É unha negación. Consiste na universalidade do negativo. Proletariado ou povo supón un acto ilocutorio. Consiste na intención do que dicimos, do que pronunciamos. Non é un acto locutorio, dicir, o que dicemos, nin perlocutorio, o efecto que produce o que dicimos no receptor. Pobo, como, como tal acto ilocutorio, é aquel que constitúe o seu objeto eh, no momento de pronunciálo, que é el mesmo, o pobo. No momento preciso da súa mesma e simple enunciación. Quero dicer que o pobo non preexiste aos conflictos, só aparece mediante eles. É algo sobre a qual tu ser non cedeu en desamais as clases sociais non preexisten a súa loita. De modo que proletariado non é un concepto empírico, senón que deben nunha potencia lógica. A loita de clases non expresa ninguna contradición económica objetiva, senón que é a forma da existencia propia desa contradición. Proletario un predicado móvil en tanto interesa a humanidade xenérica. Unha nova política emancipatoria non será produto dun asente social particular, senón máis ben dunha explosiva combinación de diferentes asentes. Isto non invalida, ao contrario, que a situación dun asente particular no modo de produción o faga máis susceptível para comprometerse nesa susceptivación. Pero é necesario asumir que non existe unha correlación natural e directa entre a posición social dunha xente e as súas tarefas nesa loita. Hai tres anos ou catro anos durante unhas eleccións, non sei se eran municipais ou autonómicas, non me acordo, municipais, creo, non? Hum. Había unha consigna dun partido político en concreto, a FPGA, Fronte Popular Galega, partido que o respeto e que estou orgulloso de ter pertencido a él, esa consina era somos a clase obreira, somos a maioría. Ben, sí, a maioría numérica, pero non cadran as contas. Por exemplo, ahora, das eleccións. Por exemplo, a afiliación máxima que hai de social Dos, dos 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 individuos os trabajadores, son os sindicatos, non? Nin os poden negar. E os sindicatos non supoñen xa, pone por caso, eh militancia activa, senon modestamente poden suponer unha conducta electoral coherente co seus eh intereses objetivos, pois non se dá ni nunca se deu. Hm? Por lo menos unha caliza. Saque logo, proletario non indica ninguna clase nin fracción de clase. Non se confunde con ningún dos actores sociais dados dentro dunha determinada situación estructural. E máis, é necesario concluir que non se trata só da susunción do traballo capital, que obviamente existe como base, seno da susunción de toda a sociedade ao capital. Por tanto, o proletario inclúe como axioma constituinte para tal condición un exceso sobre a propia condición de clase. Que o obreiro se algo máis que forza de traballo constitúe o alicerce e a vez aquilo que o modo de producción capitalista non pode soportar. Aquilo cusa revelación resulta destructiva para o mesmo modo de producción o proletariado é un operador de liticio. Senón, non é nada. Un modo de susetivación que se sobreimpón a toda a realidade das clases sociais. O proletariado, en fin, funciona aquí como o índice de que simplemente hai un paralén, un máis alá, ese exceso, un exceso inasimilável, irreutível o ámbito regulado no espazo social e que interrumpa a repetición da historia, a mera reproducción das estruturas vicentes. Compra a susetivación para facer realidade a potencia proletaria que anula efectivamente a división en clases. E de darse esa susetivación, resulta que o proletariado, insisto, non designa tanto unha determinada clase social, senón, como dicía en sentido lato, Mao que xa sei que non está nada de moda, como outros, o que designaba como os amigos da revolución. E ainda que sexa esta categoría multiforme e incalculável, pon o acento no aspecto universal do termo. E isto é o que importa. A forza motriz que xaz nesa categoría continua a ser a forma, perdón, a forza do negativo a parte do sen parte, ou o poder do sen poder. Como formulou con brillatez alguén que non procedeu ao marxismo, como era Maurice Merleau-Ponty. Compre manterse fiel á lógica marxista, segundo a cal, os excluídos son os que auténticamente representan a universalidade. E incluso máis, o proletariado é a primeira clase de historia que non busca imponer un interese particular. E a non pretender imponer o seu interese particular definose justamente polo que nega a propiedade privada. Daí que eliminando a sociedade de clases tamén e a vez se elimina a sí mesma. Vou citar para reflexión común unha carta de Marx a Arno Ruge de 1843. Fixemos que a date anterior o que se chama corte epistemológico en Marx. Ciro, o paso o Marx humanista, o Marx chamado científico, para entendernos. Di Marx nesta carta. Entón será evidente que o mundo posúe o soño dunha cousa, da cal de falta conciencia para posubila. Será evidente que non se trata de establecer unha liña entre o pasado e o porvir, senón da realización dos pensamentos do pasado. Será entón, cando se fará evidente, que os humanos non comezan unha nova tarefa, senón que están levando a cabo de maneira consciente o seu antigo traballo. É máis ou menos o que decía Walter Benjamin, no que citaba hai eh, un momento. ¿Qué podemos tirar deste texto, desta carta de Marx? A é modesto ver. Primeiro, non hai derrotas definitivas. Segundo, a cada auxilio total da inversión de a derecha hegeliana presente en Stalin por mediación de Engels. E terceiro, e o máis importante, estamos a dicer que o novo non existe en pureza. Que o novo consiste en facer agromar o antigo non outro coideal de emancipación, de tal xeito que calquera cambio supón a existencia dun potencial revolucionario latente na situación dada. O cambio político consistiría na actualización consciente da potencialidade histórica. A política digna de tal nome serve justamente para actualizar potencialidades arrosadas xa na instancia infraestructural en a memoria da sobreestructura. Dito outro xeito, na articulación entre as relacións de produción, lógica da necesidade e a loita de clases, lógica da contingencia. E aquí importa considerar que nas cousas mesmas non reside unha necesidade, senón unha contingencia, non unha uniformidade, senón unha dispersión. A oscilación que se se produce no comportamento político confirma que xa non existe garantía estructural. Con isto quero xanentar que a garantía non está dada, senón que ten que ser producida. As contradicións e a de clase en primerísimo lugar é unha producción política e non un presuposto objetivo. Isto non debe servir, servir como coartada, nin para un voluntarismo cego, pero tampouco como excusa para un escepticismo desmobilizador. Por o contrario, supón justamente unha guía para acción, por falar en termos do leninismo clásico. Ou se preferimos falar en hegeliano, se o comunismo, o comunismo, o comunismo das singularidades, non? o que une efectivamente igualdade e liberdade. É verdadeiramente unha idea eterna, desde Espartaco a Teoxi, entón funciona como unha universalidade concreta. É eterno no sentido de que debe ser reinventado en cada situación histórica. Igual que debe, neste caso, a reivindicación nacional ser acentuada mediante unha reinauguración. O concepto moderno de nación é o grau cero que emerseu coa disolución progresiva dos vínculos sociais baseados na familia directa ou nas matrices sociais e simbólicas tradicionais. Polo tanto, o nacionalismo esquerda non pode resumirse nun retorno a orixe, senón que debe crear a mesma orixe no presente, obviamente termando da tradición, isto é ineludible. Anólogamente, ao respecto ao xeito político, dinos Slavoj Žižek. Di. Hiperbólico como él, ¿no? Di, certamente non deberíamos abandonar a noción de proletariado ou da posición proletaria. Pola contra a actual consuntura, se refiro ese mesmo, eh. Lévanos a radicalizar ainda máis até un nivel existencial moito máis paralén da imaginación de Marx necesitamos unha acción aínda máis radical de su xeito proletario. Non imos tan, ir tan longe, simplemente recordemos esa imaxe, máis que imaxe de Marx. Se por, proletario, non é que se por proletario entendamos é que é así, representa, por a asunción seria a democracia, é dicir, tomar a democracia en serio, fai patente a separación entre a inscripción igualitaria da lei e os espazos onde a desigualdade constitúe lei. Lección, por outra parte, inscrita en esencia tanto no Manifesto Comunista como no 18 Brumario de Marx. Proletario non é pois a esencia común dos obreiros, senón o concepto que se materializa para romper contra a desigualdade a conformación subjetiva da asunción da democracia real. Compreter presente que a clase, a clase obreira, non é, senón que se constitúe, como se di significativamente nun momento o manifesto comunista. Di Marx, esta organización dos proletarios en clase, di, en partido político. De tal modo que a clase non pode ser comprendida estática ou pasivamente, en sí mesma, senón en relación coas outras clases e dentro da dinámica do conflicto. Nisto consiste un dos trazos diferenciais entre o marxismo e a socioloxía positiva, as que vostedes queiran. Xa segundo, eh, François Noel Badez, antes de Marx, o proletariado non se define como a clase dos obreiros que se desenvolve ao longo da revolución industrial, senón que designa a aqueles para os que a propiedade non ten sentido, xa que logo está excluído da sociedade civil. De aí que Marx, por exemplo, analiza os direitos humanos como os direitos de alguén particular, o propietario. O non propietario non se identifica con ningunha organización específica do traballo, de modo que consiste nun concepto máis amplo, designa o suxeito que produzo plus valor, o que non vive da propiedade nin da renda. Porén, con o elemento de suxetivación necesario para o restablecemento da política na súa dimensión conflictual, criticando e combatendo o mundo configurado da na homosenización do mercado, no fantasma da comunicación cultural instantánea, no universo da democracia crediticia. A verdadeira democracia consiste na reinstauración continua da política en si sí mesma e dicer na afirmación da capacidade rica do povo para decidir sobre o todo social. E debe redespregarse continuamente mediante a invención de situacións de disenso. Trátase da afirmación da política en todos os lugares e momentos en que esta cesa negada. E a subsetivación aludida consiste tamén nunha desidentificación. Tomemos un exemplo deliberadamente ilustrativo. Rancière, de novo, brevemente, di «Obreiros ou mulleres, Son identidades aparentemente sem misterio. Todo mundo pode ver de que se trata. Son obreiros, son mulleres. Agora ben. Di. A subjetivación política nos afasta, nos arrinca dese evidencia. Calquera subjetivación política é manifestación dun afastamento. Toda subjetivación é unha desidentificación unha separación violenta da presunta naturalidade dun lugar, do lugar asignado polo capital. Entón, podemos eh, compartir en que, ao contrario de supor un etos natural, presupón unha fractura que separa o significante traballador e ou o significante muller do lugar que lle era asignado, da identificación que producía, de xeito que sorde un suceito irrepresentável na ordenación do mercado mundial e, neste caso, no caso da muller, no rol de xénero. Exemplo admirável, as milicias femininas curdas. Admirable, heroico, ¿m? conexión magnífica entre un suceito político, neste caso, povo, traballador e muller, e a liberación nacional que acontece hoxe ao respecto do poder político, polo menos no, no chamado, presuntamente, mundo occidental. Pois o que podemos denominar hipercapitalismo, que entre outras consecuencias produce unha inseguridade identitaria previa incluso á constitución do povo, tal como entendemos aquí o capitalismo actual non é realmente unha civilización propia cun xeito de dar sentido á vida. Ao contrario, destotaliza por completo o significado. Non existe unha concepción capitalista ao mundo. A lección fundamental da globalización é que, xustamente, o capitalismo pode acomodarse a todo tipo de civilización, desde a cristiá ata a budista desde a Sudea a musulmana. E, por exemplo, e por suposto, desde o fascismo, a socialdemocracia, por non falar do comunismo a chinesa. Non? É dicir, quizá iso que resulte máis inquedante da China actual consista na sospeita de que a súa versión de capitalismo autoritario non sexa simplemente unha remora do pasado, é dicir, unha repetición do proceso de acumulación, de acumulación, perdón, acumulación primitiva de capital que en Europa se produciu desde os séculos XVI, XVIII e XIX, depende dos casos. Senón, unha mostra do futuro. Sinala, o caso chino, que a democracia tal como se entende, ou como se entendía, non sei o deste modo de produción, xa non é unha conducta, unha forza motivadora do desenvolvemento económico. Me refiro a democracia parlamentaria, representativa, claro, non a real. Senón, polo contrato, como un obstáculo para esta mesma. A revolución, por, por exemplo, a revolución, desde este punto de vista, a revolución eh, que se chama a revolución cultural proletaria, eh, resultaría así a precup un xoc eh, que, a, que, a vista de hoxe teria servido de base justamente para a instrucción do capital. Eh? Xa que foi, a que realmente liquidou o tecido tradicional alí. Os restos feudais e o rol do campesinhado tiñan que desaparecer para dar paso a esa curiosa acumulación primitiva inaugurada por Deng Xiaoping. A principios deste século, como vimos, observamos como o discurso triunfante eufórico da economía de mercado e da democracia liberal xa non que se xa homoxéneo, senón que se converteu en dogma. A liberdade codifícase como liberdade mercantil, a democracia como corrupción e especulación. O capital, convenhamos nisto, sobo resistir aos ataques da clase obreira, anulando, disipando a súa consistencia, disgregando a súa consunción. A empresa, moito máis que a fábrica tradicional, divide ainda máis os traballadores, creando competencias e rivalidades entre eles. O Manifesto Comunista xa aludía ao feito de que o capitalismo induce os traballadores a competir. Isto vexe oxe potenciado ao máximo. Técnicas de dirección para empecer a comunicación horizontal entre os traballadores, división entre estaves e precarios, e entre estes e os parados, entre os mozos e os ameazados pola regulación, entre os imigrantes e os nativos, etc. Todos sabemos que en tempos de crise, que conleva ese tipo de divisións, aparte, son laboratorio excelente para o totalitarismo. As masas son susceptíveis de ceder ao resentimento, característica axiomática dos movimentos fascistas. Ante todo, a conciencia de sufrir un dano insusto sumada ao desconhecemento ou denegación das causas conduce a un autoodio proxectado. O deseso de que todos estean igual, perdón, de fodidos que un, cando menos. O sentimento de inferioridade resultante venda a perversión, venda a falla de conciencia da posibilidade de emancipación concreta, proxétase na nostalgia do pai omnipotente do liderado que garanta imaginariamente alguén inferior para compensar a miseria moral do gregarismo da barbarie. Como dicía Freud, dalle un paria a figura imaginaria de alguén por baixo del e investirase dun orgullo ficticio e ultra peligroso. A parte dese de lado perverso do que acabo de falar na construcción do fascismo, habría tamén un lado incluído no resistro da neuroso obsesiva, na angustia de cantidades de individuos ante a idea igualitaria, o que se chama fobia de contaminación. De ahí que sectores da pequena burguesía e incluso da casa obreira se diran ou se podan aderir ao totalitarismo. Hay que considerar que non só so alienación, todos sabemos o que, alienación é o mecanismo mediante o cal os dominados saturan ou desconecen a opresión. Bueno, eu parto de que ninguén desconhece a opresión, eh? todo mundo sabe que é explotado. Eh? En primeiro lugar, conectado con isto, dicir, non son mecanismo de alienación, hai outros máis. Non? Brevemente, primeiro, a ideoloxía dominante procura a competencia brutal, eh? incide na atomización, eh? nunha representación opaca e perversa da individualidade. Segundo, mecanismo de denegación, ¿Sí? Ninguén se pode considerar a sí mesmo como un paria. Sería imposible vivir con isto. ¿Sí? Entón, obviamente, hai saídas ficticias e simbólicas que eh, sirven como, como pariativo, como lenitivo para, para soportar esa situación. E, en terceiro lugar, o mecanismo se, que faría un momento de él, da proxección. ¿Sí? O autodio determina o odio semellante. É ¿Sí? a isofobia, a fobia e a igualdade pero foi igualdade cos iguais, é dicir, cos dominados. A este e a outros respectos quería referirme, referirme con moita brevidade no que atince a determinación psicolóxica da política. A toma de conciencia do conflicto, calquera, é un fenómeno cultural. De aí que poidan introducirse na trama de historia todo tipo de motivacións psicolóxicas. Só propio Marx, no azoito brumario, analiza a política tamén en termos de intereses non so sociais. Advírtenos que a política tamén expresa bellos recordos, inimizades presoais, temores e esperanzas, presuizos e ilusións, simpatías e antipatías. E Engels, no, no, no texto Ludwig Feuerbach, da fin da filosofía clásica alemana, di algo moi, moi, moi similar, por non dicir idéntico. Cito textualmente, Engels, di, as colisións entre as innumeráveis vontades e actos individuais crean no campo de historia un estado de cousas moi análogo ao que impera na natureza inconsciente. E despois cita como móviles que actúan na historia, a ambición, as paixóns, e incluso fala de manías. E falando de inconsciente, son unhas palabras ao respecto das organizacións. Non? en fala é un dos primerísimos e máis destacados discípulos de Freud, Sandor Ferenczi. E di, coñezo ben a patoloxía das asociacións e sei ata que punto adoitan reinar nas agrupacións políticas, sociais e tamén e científicas. A megalomanía pueril, a vaidade, o respecto por fórmulas vacías, a obediencia cega e o interese persoal, en lugar dun traballo concienciado e consagrado ao ben común. Como sabemos, Hegel decía que había unas astucias da, as astucias da razón, é dicir, a razón para abrirse a camino da eh, camino historia precisa deste tipo de, de, de paixóns, emocións, etc. Non? Pero, bueno, unha cosa é que se astucias da de razón, pero má non tropo, non? É dicir, que hai que ter cuidado con, efectivamente, todo este tipo de serificacións que obedecen non eh, eh, a, a, a como decía Engels, ao ben común, senón ao beneficio, eh, non digo beneficio en sentido eh, material, coloquio, no? pero bueno, se daba as baixas paixón, se hace un exceso de vontade de representación, eh, etcétera, etcétera. Echamos atención sobre, sobre algo en particular que pode dar lugar, efectivamente, para un, un punto de debate. E algo, efectivamente, eh, que está, oxe, moi de actualidade. Antes disto, E, un sí. Antes iso que acabo de comentar. Bem. Quer dizer, que, que facer hacer coardanza de Marx? Pois vou por un autor que efectivamente non se caracteriza moito por o seu marxismo, que é Jacques Derrida, não? que en aspectos de Marx di somos herdeiros e iso non quer decir que recibamos isto ou aquilo, dizer, o, feito de, o feito de herdar algo, non? senón que o ser do que somos é, ante todo, herdanza. Queirámolo ou non, saibámolo ou non. Hai que testemunhar o que somos e canto herdamos diso. Queren xe dizer que herdar non é coller algo que se deixa para nós, senón que supón unha afirmación activa e selectiva. Xa que logo, que facer co discurso de Marx Ose, nos tempos, digo eu, do capitalismo ser odio, do tardo capitalismo, dese hipercapitalismo ou, como dirían algunos autores, do killer capitalismo, é dicir, do capitalismo asesino. Un clásico, como o Manifesto Comunista, é unha obra que provoca, sen cesar, un consulto de discursos críticos que non acabo nunca de dizer todo o que ten que dizer. Un dos escritos que Nietzsche en outro registro claro, decía que son pensadores intempestivos. que o que está escrito non é justamente, <coughs> non se poderá, perdón, <coughs> con toda a xusteza comprender no presente, senón máis adiante. Pois ben, este clásico non contén só un sentido, senón tamén, como chamamos, un chamamento, unha violencia, unha decisión de ruptura. É necesario, neste sentido, refacer o Manifesto Comunista diante da internalización, internacionalización do capital, que chama a unha nova internacional por riba das barreiras nacionais, pero mantendo a independencia destas, é dicir, a independencia das nacións. Certamente, 1848 non é 2016, porén compre ser o insénuo canalla para non constatar o cumprimento xeral das análisis de Marx. Mesmo a evidencia dos seus pronósticos. Primado absoluto da economía, acumulación tendencial da propiedade, fundamentación absoluta do poder no capital. Tenemos en conta que Marx xa falaba de globalización en 1850, e indicado ademais que a propia burguesía sustituiría a explotación velada mediante ilusións por unha explotación... Perdón, sustituiría a explotación velada mediante ilusións por unha explotación aberta, descarada, directa e árida. E non constatamos a restora tráxicamente a tal indicación e as súas consecuencias. Non asistimos ao poder do capitalismo salvase da devastación do planeta, de contradiccións incontroláveis, do desastre financeiro e de continuas guerras. Este é o panorama do capitalismo xeródio. Díale en vadio. todo supriman a súa aos febles, aos solitarios, aos enfermos, aos parados, supriman toda a súa a todos menos aos bancos. Non asistan os pobres, deixen morrer os vellos, que todo o mundo traballe a tos 90 anos. E matemáticas só aos brokers, a ler só aos grandes propietarios, e historia e filosofía somente aos ideólogos do neoliberalismo. Isto é o que se chama moción democracia occidente. Que está a cumprir unha regresión sen precedente, cun exerto de reserva máis grande que nunca exposto a competencia entregado ao mercado. Empregos atípicos, heterosenidade das condicións laborais, forte sentimento de inseguridade e fracaso personal, decir, o que antes se vivía como destino de clase ou se vivese como culpabilidade por non falar desa nova figura que surdiu recentemente. O mozo se subilado eh, sen ter trabado nunca. É sen pensión, claro. O mozo parado des, desde o principio mesmo da súa potencialidade material e física e intelectual. E en Galicia desafortunadamente conhecemos este tema e cada vez máis dramáticamente. En termos psicanalíticos, denominase isto obstenidade e perversión. Por iso, alguns autores falan de capital, capitalismo pulsional. Que o que en hoxendía. A diferencia do clásico. O capitalismo atual xerou a máis esa forma extrema de individualismo, que tamén, de certo, se comeza a crevar con certos movimentos, non? e que o coincide coa desafección e desafiliación dos individuos, e a coa eliminación tendencial de todo o que protesa da concorrencia e da solidade. Isto vexe reforzado a partir do labor continuado que comezou xixelosamente co desenvolvemento dese modo de produción nos últimos tempos na súa variante psicolóxica xa nisiquera ideolóxica. Refírome ao declive da función paterna, invertendo a función do supereu, pasouse dun imperativo de abstinencia a un imperativo de goce, o que provoca a regresión psíquica a un supereu preedípico materno. De xeito que o que se observa na clínica, a diferencia de antes, onde primaban as patologías neuróticas, obsesión, fobia, melancolía e hoxe unha patroxía do acto e da dependencia. Histeria, narcísimo negativo, toxicomanías, anorexia, autopunición, violencia gruita, pulsión de morte en definitiva. E imos o que, que me refería aí un rato, Slavoj Žižek otra vez coa... con ese carácter hiperbólico que o caracteriza de novo, textualmente, di, existe, hoxendía, unha posibilidade real de que a principal víctima da actual crise non sexa o capitalismo, senón a propia esquerda sucede como se os recentes acontecementos se organizasen calculando os riscos, calculando os riscos para o capital, claro, para mostrar que, mesmo no, no seo dunha crise brutal, non houbese outra alternativa que a refundación ou reformación do propio capitalismo. a conto disto. E a conto unha alternativa que se, que, que se dá, falo un concreto do Estado español, e, se me permitides, unha observación mínima sobre o fenómeno Podemos. Hai un texto de eh, Andrés Piqueras Infante que ten un título realmente realmente significativo Chámase mutilando a Gransi. ¿Mm? mutilando a Gransi. porque sabemos que eh, pues, digamos as, as, los think tanks de, de Podemos se reivindican justamente de Gramsci, desde la parte de la cloud y de y Move no y Podemos es un proyecto dirigista vertical no digo que no se ha acelerado o que di pero que, como decía antes, é importante considerálo para ver o en día como se pode decir, como podemos pensar isto, ¿no? sin cualificálo ni positiva ni negativamente, ¿eh? que estou falando por mí. E podemos ser un proxecto dirixista vertical, no que un reducido núcleo lanza desde arriba unhas consignas fáciles intentando un experimento de laboratorio, de laboratorio social. Este proxecto de inseñería social populista pretende construir unha hexemonía débil, hexemonía feble. Aquí está a clave e por iso entendemos o título mutilando a granxe. Isto é, unha hexemonía non alternativa no campo ideolóxico, nin que albergue un proxecto social económico productivo propio. Trátase dunha hexemonía para competir na pequena política, na contienda electoral. Os procesos sociais, perdón, os procesos populares se distinguen porque son construídos desde os propios suceitos de emancipación e, por tanto, se coimplican cunha maior, cunha maior autonomía. Nos procesos que este home chama populistas, ou Podemos, refírese a él, a heteronomía ou construcción externa a ese suceitos é a nota dominante. E conclúe, non podería ser de outro xeito. Porque un xeito político que alberga intereses sociais heteroséneos, e aí sí que podemos concordar todos, non? Intereses sociais heteroséneos, non, non definidos claramente e dunha ambigüidade que os poden facer chegar a ser contradictorios, dificulta a posta en marcha dunha verdadeira fronte común aliás, de reducir os antagonismos de clase no seu seu. Desta maneira, penso eu, difúndese un discurso exclusivamente superestructural onde o inimigo non é o sistema sociopolítico imperante, senón unha entidade ontolóxica transclasista. Os políticos corruptos, os banqueiros golfos, a casta, etc. O que non digo que non se sapouco, eh? porque, efectivamente, tanta golfería, de, ten que ter unha resposta, por lo menos denunciala, non? Decir, non? pero que non afecta o estatuto modo de producción. O presuposto de adecuación entre realidade xurídica e realidade sociopolítica, sen que exista unha creva na propia continuidade xurídica, conduza máis a consideración de que se pode usar o Estado contra a clase dominante, según unha profunda transformación social o cal supón a crenza de que as institucións e os poderes sistémicos se van a suicidar sen presentar batalla. Por suposto, non somos insenos. eh? non imos pensar que unha transformación de alto calado no sistema productivo se producirá só nin coa visión estreita e dogmática ao uso de certas organizacións que siguen ancladas, é dicir, de, de vou dicir, sí, no, no pasado, pero, sen embargo, depositar demasiado entusiasmo en que só compre a esa ira rúa con globos de colores e silbatos e eh, non nos representan mm, para acceder a unha hexemonía real esta de sino no sentido graciano e aí está o peligro pode derivar nunha desafección mm, que desta vez sería liquidacionista para o momento dos tradores cara a súa liberación. O denominado bloque histórico, tal como considera a Gramsci, non pode ser tan só que tamén resultado de elaboracións discursivas e ideológicas, máis tamén de tratar os antagonismos na súa base real e de formas organizativas aceitadas para enfrentar as desigualdades e as fracturas sociais. Aspirar a objetivos de transformación social efectiva, por modesta que esta sexa, es exixe afectar a todo o consunto de procesos, dinámicas e condicións estruturais. Entre elas, a asunción da realidade das nacións sen Estado e a homosenización das condicións de vida de todo o povo. É unha brevísima digresión. Todo dito hasta agora non invalida en absoluto o momento do 15M, que hai que diferenciar ben, eh, diferenciar, ben, que teña, obviamente, unha continuidade e unha relación co fenómeno Podemos. Creo que antes o contrario En primerísimo, en primerísimo lugar, por convento 15M, desbloqueou a mentalidade puramente institucional e estéril dunha pretendida esquerda. É como se os espabilara. En efecto, o que se chamaban indignados constituíron o que se chama unha invariante de masa. As más estaban fartas, eh? non só da dereita, senón da eh, súa disán esquerda. Non? E foron claves para outra articulación do panorama político. Foi un momento de irrupción, non? fronto ao momento de constitución propio do que ahora se dan chamar nova política, que parece que non é tan nova, polo menos no que atinxe as cuestións organizativas, según as noticias que recibimos últimamente sobre todo, expresou un malestar, ese momento 15M, que fixo saltar a rúa a xente desmobilizada, ou ¿no? que nunca incluso se movilizara. Mesmo hubo movimentos e rucións a nivel internacional, como sabemos, de características semellantes, como, por exemplo, eh, Ocupa Wall Street. ¿no? Cale o mundo que esa revolta quería cambiar? Era Wall Street como símbolo do capitalismo financiero. ¿no? Así declaraban representamos o 99% da población, mentre que Wall Street representa o 1%. Isto quere dizer que, para além da pura economía, para além da pura economía, se protestaba contra o falso semblante político que é a democracia burguesa, na que unha oligarquía non só so explota o resto, sino que mesmo controla a súa vida. Unha vida sen futuro. En todo caso, a cuestión non era tanto cambiar o mundo, xa, cambiálo xa, cousa complexísima, moi ambiciosa, como antes ven testemunhar activamente durante semanas e meses da falsidade, a desgraza da existencia colectiva. E... Hai tres conceptos, tres minutos, que é preciso aquí resumir e sintetizar. Non? Son conceptos que, eh, como sabes, que coñecen a filosofía de Mbadiu, fundamentais na súa obra, que son acontecemento, verdade e mundo. E os traigo a colación porque me parecen pertinentes justo para esa articulación entre eh, o suxeto político e a cuestión nacional. Por acontecemento, se entende, por suposto, estou sintetizando, entón non, non, non vou ser non seu preciso, non? A irrupción nun preciso campo de pensamento ou de acción de algo que non está baso as leis onde iso ocorre. Por verdade, as consecuencias do acontecemento, cando estas se organizan por un suxeito que compón un xenérico subconsunto do mundo, caso agora do nacionalismo galego de esquerda en ruptura co fascismo e coa situación colonial, é decir, volvo a 1964, eh, e a esa constelación que creo, a esa ruptura. Por mundo, e isto é o máis importante, unha verdade universal. Toda verdade é universal, pero está creada e disposta primeramente nun mundo concreto. A teoría dos mundos consiste precisamente nun claro entendemento desa localización nun lugar particular da multiplicidade universal. Se a verdade consiste tamén na fidelidade a un acontecemento, é dicir, a ruptura coa opresión, e, eh, volvo a insistir, ruptura co fascismo e ruptura coa conexión española no caso galego, a ruptura coa opresión algo universal, o mundo corresponde a unha localización singular, neste caso, Galicia. Trátase de erguer a singularidade ata universal. Como fixeron, por exemplo, culturalmente, a xeración nos. A figura nacional debe constituirse non só dirixíndose a sí mesma e ao seu adversario principal. É totalmente posible reivindicar e afirmar a nación tamén como parte integrante dun momento político e cultural como non. Mentre este non excluo o político, claro, o abace, como foi o caso do piñeirismo aquí en Galicia. como parte do Banco Político, que quer de dimensión mundial. E isto consíguese cun xeito de política que se esa heterosénea verbo da que demanda o capital. Isto é, negándose a obedecer a formación actual do imperativo categórico do capital. Que formaremos así, non? Se me ocurre. Obra de tal modo que a tua actividade non obstrua a libre circulación e reproducción do capital mesmo. Se pretendemos pasar de súbditos a ciudadanos, porque somos súbitos, aparte de decir, nominalmente, estamos, en es unha monarquía. Pois, pues entón, se pretendemos pasar de súbitos a ciudades, debemos lembrar a Etienne de la Labotie cando afirmaba mmm, que o súbito mesmo que o súbito mesmo o que comportándose como tal fai do amo un amo que é o segredo do amo, o que lhe confira a súa aura carismático amo, é o rito simbólico e o comportamento do súdito. Daí o seu consello. Nada máis fácil que liberarse do amo a bonda con tratalo, a bonda con non tratalo como tal, e comenzará a disar de selo. Ao autodio ao que, por desgracia, tan acostumados estamos en Galiza, ten que ver justamente con esa prescripción. E para rematar, tranquila, agora vai. <laughs> en a propia Galicia, non toían ser penalidades, a nosa querida nación, onde se esvae, onde se, se, se disipa a falsa alternativa, que sería ou nacionalismo ou loita social máis certo que ningún outro lugar do Estado. Por tanto, toca o conjunto dos trabajadores, ao povo, ao pretariado, como dicemos, nese sentido novo el acto ao que nos referimos, cumprir a tarefa da soberanía nacional. E, por outra parte, preciso concordar que non existe política que non sexa nacionalista, eh? en ningún lado. En ningún lado. Merkel é nacionalista tamén, como non. Eh? E distinguir O xa obvia, pero o recordo, non? Entre o nacionalismo de expansión e o de resistencia. É a esto que nincumbe revolucionar localmente as leis do mundo presente. Connolly, de novo, decía, hai un século, eh? a reivindicación máis moderada que temos, ainda hoxe, é que queremos a Terra e que o cuí central da cuestión é que, emancipándose a si sí mesma, a clase oprimida libera ao mesmo tempo o seu país. É labor desa de clase pensar globalmente e actuar localmente. A consina, entón, resulta clara. Libres as nacións, iguais as persoas. Moitas grazas.